Claro, cando nós empezamos a bailar, que estábamos con este tema da sección femenina e tal, decíanos cousas como a muller non baila, acompaña, non saltes. Eu que sempre saltei moito, non saltes, porque desmereces ao home, sabes? Fas que non chama a atención, el ten que destacar. Ou media sonrisa sempre. En plan, nós éramos la muñequita de baile. Non bailábamos, estábamos de mona da feira. E entonces, que pasou? Bueno, pois que cando xuntamos os vellos, e chegaron aquelas mullerazas, que eran todas eran mulleres prácticamente, a sacar puntos, que non nos acabamos. De rir nada. De rir, ainda che botaban unha estafa polo medio se facías algo que non debías. Ou se bailaba mal unha cousa, decíanche calquera cousa. Eran mulleres moi botadas, eso, bailaban unhas cas outras, que non nos deixaban bailar mulleres con mulleres. Tiña que haber un home, senón, se faltaba un home non se bailaba. E sí que me axudou, eu creo que co tempo, a dar as miñas propias clases. Cando eu empecé a dar aquí clases, xa por nenos pequenos, pois deinas desde unha sin sabelo, se cadra, desde unha perspectiva de xénero. Daquela se cadra non tiña moita conciencia desto. E co tempo, sí, claro, co tempo xa vas traballando, pero o tema de, bueno, pois poño as nenas a sacar, eu poñía sin problema, pero por qué? Porque vía as mulleres maiores que sacaban un punto, non sempre eran eles. Ou poño a bailar nenas con nenas, e, bueno, se cadra nenos con nenos. Pois non importa. E nas miñas clases, claro, cada vez máis fun aplicando eso. De feito, hoxe en día, xo fago conscientemente, claro, pero intento romper todos os estereotipos de xénero que hai. E non me fai gracia porque, incluso que a xente maior, que sigue vindo moita da que xa bailaba e sigue vindo aquí axuntándose, pois botanse a bailar homens con homes. Porque o ven, e porque ven que, ou poño o seu, digo, ponte ti con fulanito, veña, aquí imos bailar desta maneira, tal. E poñense xa sin ningún problema. Cando se cadra hai 10 anos, dirían, Dios mío, como imos bailar un home con un home, ou como me vou poñer eu que son unha muller a sacar un punto. Pois sácalo. Entón, incluso, tamén se ve que é un rollo cultural de aprendizaxe aí. Cando a xente que o facía xa non o fai. Cando eu era, por exemplo, máis nena, vía que era feo bailar unha muller con outra. Pero despois, cando era moza, sí, xa bailaban home con home non, pero muller con muller, sí. Xa bailaban e xa... Pero era unha cousa diferente, moi difícil de explicar, era unha cousa moi rara, un mundo moi raro. Para explicar a xente de agora non o comprendi, porque parece unha tontería. Sí, pero seguían mandando os homens, Ten que ser moito da persona, e igual tamén da zona, porque eu aquí sei que hai mulleres que sacaban e sacaban. E sacaban. Entonces, supoño que, claro, tamén se estás nunha parroquia onde ninguén saca, ou se cadra ti non te atreves, pero... En cada sitio... Que había mulleres que sacaban, eso está segurísimo. Pasa que, bueno, mandaban eles, claro que mandaban, parecía, polo menos.